Un total de 5 alternativas de terreos, todos eles clasificados para equipamento no plan urbanístico. Esta foi a proposta inicial do Concello de Ribeira á Consellería de Política Social para avanzar no procedimento para dotar o municipio dunha residencia. Estas 5 parcelas son de suelo de equipamento e con un trámite bastante sinxelo, que non tería por que salir deste Concello, poderíamos conseguir unha licencia prácticamente directa. Polo tanto, estamos a falar de parcelas nas parroquias. Na súa maior parte temos unha parcela en Corrubedo, unha en Oleiros, unha en Carreira, unha en Artes e unha tamén no que é o casco urbano de Ribeira. Polo tanto, ese primeiro ofrecemento á Xunta de Galicia, agradecementos, como digo, á conselleira por querer de primeira man coñecer cales son eses solares e a partir de aí, agardemos que hoxe luns xa estén na mesa das asistencias técnicas da Xunta de Galicia para poder ser estudadas con máis detenimento e poder avanzar no que é a tramitación dunha obra estratégica para Ribeira como esta. Agora serán os técnicos de política social os encargados de avaliar as propostas para decidir a que mellor se adapte ás necesidades da futura residencia, para que a Xunta reserva unha partida de 1 millón de euros con cargo ao orzamento de 2026, que permitirá iniciar a tramitación previa á licitación do proxecto. Gustaríame aclarar que en ningún momento a Xunta de Galicia dixo, nin agora, nin fai 6 meses, que non fose a facer a residencia de maiores. O único que manifestou a Xunta de Galicia é que a parcela que estaba nese momento elixida, a parcela desta curva, non era idónea, non era apta para poder facer esa residencia pola nova normativa que se puxo en vigor tras a Dana. A partir de aí, o único que debe facer un goberno proactivo é buscar alternativas. En 6 meses vimos como o anterior goberno non propuxo absolutamente nada. A nós nos parece que a xente na calle nos pregunta moitísimo pola residencia, nos parece que é un proxecto estratégico super importante e, polo tanto, nesta primeira semana nos reunimos cos técnicos e buscamos as primeiras parcelas, unha primeira tandada de parcelas, porque todavía non vamos a decir que non poidan aparecer máis. Segundo a alcaldesa, a presentación destas propostas pon de manifesto o compromiso do novo Executivo para reactivar infraestructuras que levaban tempo paralizadas, retomando o diálogo con outras administracións e deixando atrás a división.